está facendo de Protección. protección. E así que, bueno, esperaré, eso, a enerxía teño un pouco por pinces, pero creo que rascando no final do vaso, vamos, vou poder tirar, vou tomar notas. Cando que irades a podes comezar, Ah, Vale, damos allá. 5 ah, segundos e arrancamos. Pois, ola a todas, benvidas ao encontro de Mulleres do Audiovisual Galego, organizado por AGA, coa colaboración de FAGA e da Mesa do Audiovisual Galego. Para as que nos estades vendo en directo ou máis tarde en diferido, son Ángela Andrada e acompáñame hoxe 6 invitadas que abarcan perfis moi diversos dentro do mundo audiovisual. Elas son Arantxa Vilar, actriz e asistente de dirección con formación en diversas disciplinas escénicas, forma parte do proxecto As Fillas Bravas dende 2014 e colaborou en múltiples espectáculos de Chévere, tanto como intérprete como asistente de dirección. Ademais, participa nos obradoiros de formación da compañía. Alba Gallego, licenciada en Comunicación Audiovisual pola USC e máster en Producción e Xestión Audiovisual pola UDC. Traballa dende 2013 como script e produtora audiovisual. Actualmente forma parte de Kraken Media nos postos de produción executiva e dirección de produción. Lidia Fraga, proletaria do guión, sobrevive no audiovisual dende 1999. Nas súas verbas, escribín moitas cousas, sobre todo series. Algunhas fracasos estrondosos que me fixeron mellor profesional e mellor persoa. Dos éxitos non aprendín nada. Aspiro a deixar de ser sempre a única muller nun equipo de homes. Disto falaremos despois. Silvia Fuentes conta tamén con formación en comunicación audiovisual e un máster en producción executiva. Actualmente produce proxectos dende a súa produtora Séptima xunto a Anxos Fazáns, destacando Cando toco un animal, Patarinos e As liñas discontinuas. Ademais, exerce como directora e xefa de produción en diversas producións alleas como O Corno, Matria, Que hicimos mal ou Nación. Mar Varela, licenciada en Xestión e Produción Audiovisual e en Dereito. Traballa dende fai máis de 15 anos como gerente e secretaria do Clúster Audiovisual Galego na representación e defensa dos intereses das empresas de produción audiovisual galegas. E, finalmente, Ana Domínguez, fundadora, codirectora e coordinadora xeral do S8, Mostra de Cinema Periférico. Formada en Artes Plásticas na Escola Mestre Mateo, a Masana e a Universidade de Goti. Participa como directora artística e rexedora de atrezo en diversos proxectos cinematográficos e de televisión. Denomínase a sí mesma como creadora visual, realiza pezas curtas e videoinstalacións. Participa do Laboratorio de Creación Fílmica AA++, dedicado a filme performance, Os fillos da vide e a súa primeira longametraxe. Pois, benvidas a todas, compañeiras, e moitísimas gracias por estar hoxe aquí. Gustaríame recoller o mencionado por Lidia, de ser a única muller nunha sala de guión e completalo con uns datos do último informe de CIMA sobre a representación da muller na industria. E a situación segue sendo pouco igualitaria. Temos un 29% de directoras fronte aos 71% de directores, un 35% de mulleres guionistas fronte a un 65% de homes. No eido da produción falamos dun 31% de mulleres fronte a un 69%. No tocante a interpretación, as porcentaxes melloran un pouco, pero aínda existe un maior liderazgo masculino. Cando falamos de traballos guionizados e dirixidos por mulleres, o protagonismo exclusivo das mulleres é tamén maior. Aproveitando que está hoxe con nós a directora dun festival, gustaríame mencionar tamén o panel dunha charla moi recente de xaneiro deste ano sobre os 5 festivais máis importantes de España na que os 5 directores eran tamén homes. Entón, quizáis podemos falar de que existe unha maior concienciación, pero semella que aínda queda camiño por facer. Non sei como vedes vos, dende a vosa propia experiencia, como mudou a situación ou se mudou a situación ao longo da vosa trayectoria. Quen empeza? Hai moito que falar, quen queira. Quen quere empezar? Pois empezo eu evidentemente pois levo 25 anos no audiovisual e a situación mellorou un pouco, tampouco moito, pero o que sí que me gustaría incidir é que o dato en sí mesmo dese 35% de mulleres guionistas do informe de CIMA,
que creo que máis o informe de CIMA está máis enfocado a cine, son 35 en cine, 37 máis ou menos, segundo o informe do audiovisual europeo, en televisión. Pero máis aló do dato frío, que está ben que haxa máis mulleres porque subiu un 5% nos últimos anos. Eh, Está ben que subira, pero hai unha cousa que hai que ver, que é cal é o porcentaxe de mulleres que están en posicións de poder dentro desas, polo menos no meu caso, dentro das series. E aí a porcentaxe baixa moitísimo. Cales son os proxectos liderados por mulleres? Aí vámonos dese 35%, baixamos o 10%. Só o 10%, e falo das series, só o 10% das series a nivel europeo están dirixidas, os equipos de guión están dirixidos por mulleres. O sea que, iso importa e moito sobre a temática, sobre o tratamento das personaxes. Quero dicir, está ben, por suposto, é positivo que aumente o número de mulleres a grosso modo na miña profesión en concreto, pero hai que ver e hai que analizar exactamente onde estamos, porque se estamos en posicións onde non a nosa voz escóitase, pero sigue sendo unha minoría, o cambio real aínda vai tardar en chegar. Algo lle gustaría engadir algo máis respecto... A min gustaríame máis que engadir preguntarlle a Ana como representante de festivais no grupo que estamos aquí, porque sí que para min é algo que non controlo moito, todo este tema de homes dirixindo festivais, e sí que me gustaría saber pois a visión que pode ter Ana neste momento desto en concreto, de festivais e das direccións de festivais, como está, un pouco que nos fagas así un contexto. Sí, bueno, nos como S8, o sea, somos, pertencemos a Proseta, que é a Coordinadora de Festivais de Galicia, que dentro de Proseta estamos como 19 festivais. E non hai máis mostras por aí, non? Pero dentro de Proseta somos 19, somos os máis, pues, de Pleiró, Curto, Mice, que está sendo ahora. E deses 19, teño que decir que somos 3 mulleres directoras, en principio, solo 3. O sea, está Ana Esteven, na Mice, está Sonia Méndez, bueno, estou eu compartindo a dirección con Ángel. E dentro o sea, Proseta tamén formamos parte de Pantalla, que a Federación de Coordinadoras de Festivais de todo o Estado, o sea, de toda España. E aí dentro estamos como 173. E hai moitísimos máis tamén, pero, bueno, de momento estamos 173. E non teño o dato, pero sí que a maioría son homes. Teño que decir que a maioría son homes os directores. E os festivais máis grandes, digamos, de San Sebastián, Astenici, Málaga, bueno, pues son todos directores, pero os equipos maioritariamente son mulleres. No caso do S8, a maioría do equipo somos mulleres. Claro. Sí. Un pouco que comentaba Lidia, non? De, aínda que pode falsar os datos ou confundir un pouco, non? Si hai presenza feminina, pero os postos de mando están ocupados na súa grande parte por homes. Sí, pero... Esa charla que non... todo homes. Sí, pero dentro dos departamentos, por exemplo, o departamento de programación, o departamento de técnica, maioritariamente sempre son homes, pero os demais departamentos, comunicación, programación, lideran mulleres tamén, o sea, que estamos aí como liderando moitos postos, pero acima sempre como está como máis complicado. Pero, bueno, sí teño que decir que tamén levo máis de 20 anos traballando no audiovisual, bueno, na creatividade, pero metida no audiovisual. Entrei como no departamento de arte, en diferentes series, tamén en películas, en spot publicitarios. O mundo da industria botoume fora, pero non polo tema de traballar sempre como moi a cañón,
e non mimar o que a creatividade, os proxectos, e penso que da man femenina, o sea, nos como que cuidamos máis eso, o sea, que a emoción, o sea, que os proxectos teñan ese sello, non? De que tanto pensar en hacer industria, que todo sea por sacar produtos como moi iguales do que se está facendo pues, en outros países, non? Estamos falando mellor de Hollywood, que digamos como que parece que temos que estar facendo, copiando modelos e non estamos mirando o que temos que contar aquí, non? Dentro dos territorios. E penso que as mulleres estamos máis enfocadas por aí porque o outro xa se está contando e facer copias creo que a nos non nos vai tanto, non? Casi todo o panorama que podemos ver, sobre todo cando empezas a facer zapping na televisión, son todo produtos de violencia e nós non traballamos por aí, penso que non estamos cómodas. A mirada femenina, pois sí que penso que dende todos estes anos que levou traballando no audiovisual, en a creatividade, pois que estamos empezando a resurdir, o sea que estamos aí, estamos saindo. Teño que decir que traballo moito máis cómoda con mulleres, non sei como pode ser isto, pero sí que parece que somos máis participativas e que estamos como máis o ego como que cando traballamos con hombres, veise cando hai un grupo así de hombres liderando algún proxecto tal, é complicado lidiar eso, pero as mulleres como que o temos como que non é tan importante, non? O tema de estar diante de todo e ser como os protagonistas. Non sei se ven por educación ou porque tamén temos ese, non sei como comentarlo, tamén temos ese tema de protección de comunidade, non? Sempre as mulleres sempre estivemos aí, non? Como a comunidade, como que as mulleres, o matriarcado, levaban sempre a familia, os cuidados, pois parece que traballando levamos esa parte moi presente. Non sei se opinades tamén un pouco por aí. Eu creo que acabas de abrir un melón moi interesante, Ana, porque independentemente do tipo de historias que queiramos contar, bueno, pues eso xa está ligado, ¿no? nas pulsións ou nos intereses de cada unha, pero sí que é certo, he visto ben ligado tamén, porque hai un investimento moito menor nos proxectos ou nos traballos liderados por mulleres, que precisamente os traballos feitos por mulleres ten como esta cuña, non? De intimista, de indie, e parece que constitúen un xénero per se, non? E como que se nos aparta un pouco de produtos máis comerciais ou orientados, pois non sei, ao terror ou a ciencia ficción, o xénero, non? E penso que isto debería ser unha opción, non unha obligación, non sei como vedes vos, non? Pero sí que sinto que como que estamos moi relacionadas cun tipo de contidos. Bueno, pero claro, que é comercial. Se o público non coñece outro tipo de produtos dentro do que se vende, pois entón non sabemos se pode ser comercial. Entón a labor dos festivais justamente esa, demostrar ese cine que non ten salas, ou que ten moi poucas salas. Entón, cando faz público, o público está ávido de ver outras cousas, o sea, está farto de estar continuamente cas mesmas historias. Entón, a veces, cando son películas moi especiales, pois es que triunfan, non? Cando estás contando algo moi específico, porque a xente se identifica, porque hai determinado cine comercial, mainstream, para mí é ocio, non é arte. Esta sociedade, especialmente aquí en Galicia, en España, bueno, na Península, maltrátase moitísimo o que é a cultura, o que é a creatividade. Parece, o sea, todo se invirte para o ocio, o deporte xa non digamos, non? Pero que grandes eventos, concertos, bueno,
dentro da música están saindo produtos moi arquetípicos, o sea, que non ten... Entón, parece que o ocio é importante. O público non coñece, o público mayoritario non coñece que hai outro tipo de consumir, o sea, consumir cultura de verdad, algo máis espiritual, máis emocional, máis que se identifica co que ti tes o día a día. E claro, que as mulleres teñamos esa capacidade de contar máis o noso, o que sucede ao noso alrededor, de contar historias máis, digamos, auténticas, non sei como mencionalo. Temos que ter plataformas para poder mostrar eso, que o público o coñeza. Entón, seguramente que sería, pues, comercial, o sea, comercial que ten moito máis público. Pois a mellor podemos conseguir eso. Pois os festivales, algo dos festivales, é moi importante, de que facen, no noso caso, no caso do Xeoito, levamos 16 anos xa, este ano cumplimos 16 anos, e toda a trayectoria destes anos hemos conseguido facer un público moi específico de cine que era moi complicado de mostrar, cine experimental, o sea, non é cine narrativo, é cine creativo, cine de autor, o sea, é unha experiencia ver este tipo de cine. Hemos conseguido facer un público non só da cidade, porque é moi variado, ven xente maior, xente moi nova, sino un público que ven especificamente de fora de España a ver este cine. Entón, bueno, es que hai avidez deste tipo de cosas. O que pasa é que temos que, ao mellor non temos que ser tan especiais, no, es que isto é moi comercial, temos enchemos as salas, non? Penso que é como unha labor de e tamén levar a cultura aos povos, o sea, os festivais que están no rural, facer mostras, non sei, penso que a labor é pouco a pouco, tampouco é un pouco de decir, non temos que explotar e ser super increíbles e que enchemos as salas. Non é necesario, penso, o sea, se hai un público... Pero vos como creadoras ou produtoras sentides que é máis difícil levantar un proxecto cando está liderado por mulleres ou cando o foco da historia unha muller ou cando trata temas máis femininos, como vedes vos? Eu falo desde a marxe oposta a Ana, Sí. porque falo desde industria, desde televisión, desde series, que é o que coñezo. E desde o guión, claro. Desde logo, bueno, as series xa de por sí son produtos, para empezar, e son caros. Xa de entrada son moi caros. E están a meirande parte das empresas que pues, hai grupos de inversión que lles importa moi pouco o arte senón o resultado económico final. Dito isto, eu creo que ademais o que hai é un medo completo ao risco, por suposto, moita cautela, por eso se copian produtos que foron éxitos, hai medo a arriscarse, medo á novidade, e no caso das series o máis importante é a confianza tanto en homes como en mulleres, que ese creador sexa capaz de xerar confianza nesa plataforma ou nesa cadea para que lle dean esa cantidade inxente de pasta para facer algo, non? Entón, sí que eu creo que hai, pois, o nivel de confianza que hai nas mulleres é un pouquiño inferior, que tamén dependerá do caso, non? Eu, do que falabas antes, efectivamente, hai uns sesgos e hai tradicionalmente hai uns xéneros que as mulleres sempre se nos parecía que estaban vedados. Eu curiosamente sempre escribo xénero, escribín comedia, escribo thriller, escribín terror, justamente todos esos xéneros nos que supostamente hai
Bueno, supostamente non, confirmo, hai menos mulleres, non é unha suposición. E, despois, claro, proxectos non está os datos, se imos os datos, non hai ningún dato que refrende a falta de confianza nas mulleres en que as nosas historias interesan menos. Eso non é verdade. As mulleres, as historias de mulleres, tanto a nivel de crítica como a nivel de público, son valoradas, eso está claro, están aí os datos, de verdade. Entón, que é o que pasa? Pois que, volvo a insistir, que detrás do teito de cristal, que para algunhas é de aceiro reforzado, detrás do teito de cristal hai señores que non o mellor non necesariamente por ser machistas, senón porque teñen outros intereses, pois non lles interesan as historias das mulleres. E punto, porque teñen, pois cada un ten o seu sesgo, non? Entón, mentres esa situación non cambie, mentres de verdade a xente que está tralo telón de aceiro non vaya cambiando pouco a pouco, a situación vai ser moi difícil de reverter. Por outra parte, tamén teñen que haber, insisto, as cousas non pasan por xeración espontánea, os dereitos moitas veces hai que loitalos e hai que pedilos, e noutros países hai políticas públicas que fomentan que as mulleres entren dentro de proxectos máis ambiciosos ou con máis orzamento. Estou pensando, por exemplo, hai uns anos, pois o Instituto Sueco do Cine que sacou unha convocatoria para mulleres guionistas enfocada a películas de alto orzamento. É dicir, ten que haber unha reversión nesa falta de confianza baseada en prexuizos que non son unha realidade e que empecen a confiar en nós para liderar proxectos. Despois está, que creo que é outro tema e xa o falaremos máis adiante, despois está esta perspectiva a forma de liderar que temos as mulleres e a forma de liderar que teñen os homes, que eso tamén é un melón importante, non? Porque se considera de que considérase que se ti non tes unha forma determinada de liderar un equipo, entón non és un líder bo. E iso eu non estou para nada de acordo, non? Pero bueno, Forma masculina, non? O sea, claro, al estilo... Claro, y O sea, que tamén... sempre se pon o exemplo de Merkel, por exemplo, ¿no? O sea, la mujer que llegó, sí, bueno, con estilo de hombre, imitando a los tíos, ¿no? O sea... Claro, e que tamén é un prexuizo negativo para eles, porque o mellor, pois digo eu, haberá homes que non teñen ese estilo de dirixir equipos e que parece que tamén teñen que ser uns tiranos. Eu, a verdade, despois de tantos anos no audiovisual, eu sempre digo que teño un máster cum laude en narcisistas, en señores narcisistas. Claro, ostras, en esta forma tóxica de liderar equipos que casi feudal, ¿no? Dun señor feudal que goberna sobre os seus súbditos, pareceme que pouco a pouco se ten que ir deixando atrás, non? Entón parece que se chegas e és amable, empática, si queres escoitar a xente, de repente eso considerante que és débil, non? Ou que non sirve para isto e que a única forma de mostrar a túa valía é co coitelo na boca e pegándote con todo o mundo, non? Entón, teñen que cambiar algunhas dinámicas que están como moi establecidas, é normal, moito tempo e tal, pero bueno, que teñen que ir cambiando xa vai sendo hora de que cambien. Sí, bueno, fai tempo que xa non traballo no rodarse, pero sí que, como comentei, que botou moi fora toda esta experiencia, porque precisamente ese traballo piramidal, ese narcisismo, ¿no? De que hai que alabar al dios que está dirigiendo o al productor. Eso a mí me molestaba muchísimo y pienso que, bueno, dentro de que eso, da outra faceta que estamos agora creando, facendo festivais, eso non é así. O sea, é todo como máis lineal, estamos todos sacando adiante un proxecto, e nos dende o xeito, desde a directiva,
pelexamos por eso, non? De que todo o mundo ten voz, todo o mundo, o sea, ten valía. Bueno, xa falaremos logo máis adelante polo tema da xente xoven, pero creo que polo menos dentro do mundo de festivais que os que coñezo se están cambiando. Non falo dos festivais grandes que falábamos antes, todos estos señores aí arriba, non? Pero, bueno, confío en que as cousas cambian, que están cambiando, e logo nos proxectos audiovisuais, pois cada vez, bueno, cando hai mulleres directoras, confío, penso que é diferente un rodaxe, non? Porque eu teño estado en rodaxes que era como un gran hermano, terrible. Entón, ás veces non fai falla tampouco tanto equipo, o sea, 50 persoas, non sei, a veces se dimensiona demasiado os orzamentos, non sei, penso que eso tamén é de mirar, porque mellor unha película que ten moito que contar non precisa tampouco esos orzamentos tan elevados. Eso implica ter equipo que non está realmente facendo a produtividade real que ten que ter un proxecto, non? Bueno, eu aí non estou, como directora de producción dimensionando películas, non o equipo pon por media xeral, digo, nas películas que traballei, o equipo pon o lombo, o equipo fai falta e nunca é suficiente. Ese é o que sinto. Aí teño que dicilo, no cinema independente galego, de feito, eu Claro. que vou facendo, pero o equipo, o sea, os cartos nunca chegan porque o equipo nunca é suficiente e o equipo habitualmente deixase o lombo. Eso non quere decir que dentro dese equipo haxa dinámicas absolutamente heredadas e contaminadas polas dinámicas directamente machistas, pero bueno, creo que sí que eso pasa. E unha nota que quería dar con respecto ao tema dos tamaños das películas e a esa cousa de as mulleres non dirixindo, eu pensando na dirección de películas, digamos, de orzamentos de industria, vamos a chamarlle, non? Para min dúas cousas. Unha é, creo que solo vai pasar, o camiño hacia diante solo pasará polas políticas de protección pública, isto é, reservas de crédito e puntuacións que favorezan isto é unha loita histórica de cima e feito unha conquista histórica de cima tanto nos territorios como en Galicia como en Madrid, como no territorio de España, digamos, e realmente esas reservas de crédito nas axudas xerais, eu creo que aínda que poidan xerar nas resolucións concretas, de feito hai queixas, non? Porque por historias, realmente creo que a longo prazo é a única ferramenta pública que pode facer que as mulleres realmente cheguen a facer películas de orzamentos de industria, me refiero, de maneira máis, o sea, que os números aumenten. E temos un exemplo que quería nombrar en directo. Olga Osorio ten unha película que se chama El secreto del orfebre en salas. É unha directora galega cunha película, eu non me sei o orzamento, perdona Olga, allá onde estés, non sei cal é o orzamento desa película, pero entendo, sí que, o sea, as características da película podes ver que é un orzamento de industria, e está en salas, e creo recordar que deste último fin de semana é a quinta en salas, vale? Entonces, bueno, eso existe, ata agora eu creo que, bueno, non podo pensar en outra directora galega, o sea, non sei cal, o sea, que fixera como, o sea, que tuvera como ese recorrido de facer unha película a súa ópera prima fai un par de anos, eu creo, e de repente que tuvera esta oportunidade. Bueno, eu creo que, non sei o caso en concreto de Olga, pero en xeral esta dinámica ten que ver coa protección dos cartos públicos e as reservas de crédito. Para min é un pouco o rollo. E entendo que eu vino aquí como produtora, igual hai produtoras e produtores que non están de acordo, porque digamos que o tema das reservas de crédito é un tema, non? É un tema tal, pero bueno, eso é como a miña aportación a este punto. Bueno, non, e que perdona, simplemente para completar o de Silvia, eu creo que é completamente necesario para eso, para que exista esa posibilidade que claramente hai anos non existía e agora grazas a estas reservas, gracias aos puntos e etcétera, directoras que antes non se animarían, igual que directoras de departamentos, non só directoras da película, non? Directoras de arte, montadoras, etcétera, teñen ese oco grazas a estas axudas, pero hai que buscar a fórmula para que non só porque ás veces esas reservas de crédito ou eses puntos
e formas unha película dun orzamento baixo ou medio baixo. O que hai que intentar ver a fórmula, que non sei aquí, nin teño nin idea de como se podería facer, para que eses puntos e eses orzamentos non teñan que acabar sempre pois eso, nunha peli máis pequena. E non sei, non teño a resposta, vamos. Bueno, tamén é importante que nas comisións de valoración de proxectos de todo tipo estean mulleres. Sen mulleres. Sí, sí. Porque a maioría das comisións moitas veces maioritariamente son homens. Eu quería recuperar o tema da confianza, non? Que mencionaba antes Lidia, enlazalo co que falaba ela do fracaso, non? Na súa presentación. E non sei se vos sentides esta presión inxusta e absurda realmente, non? De ás veces os traballos liderados por mulleres ben sexa unha produción, unha showrunner, creadora, unha actriz que protagoniza un traballo X, se sucede, se acontece un fracaso que forma parte da vida, o sea, hai que naturalizalo, pero semella que as mulleres representamos ese colectivo. Se unha muller fracasa, representa que todas as mulleres non son capaces, non unha responsabilidade que sinto que os homes non teñen que asumir. E xa non só que representen a todas as mulleres nese fracaso, sino que os homes se lles permite fracasar, isto xa se comentou moitas veces, e teñen unha peli terrible e non pasa nada, e as mulleres parece que non, que teñen que sacar a peli sempre increíble a primeira, e senón a súa carreira vai ser a pique. Sí, eu como sempre, ou case sempre, nunha porcentaxe moi elevada, son a única muller na sala de guión, ás veces teño protestado por isto, non? Porque ás veces, pero moitas veces esa presión ven de fora de, pois és a única muller e tes que de tal, e digo, bueno, pues, claro, son unha voz entre entre 6 personas, sabes? Ou entre 4 personas e xa o meu traballo é bastante difícil, complicado, duro, para ademais xa levo moitas cousas na mochila para aínda por riba meterme máis cousas na mochila, máis peso. E eu teño preguntado nunha sala de guión aos homes, mira, ti sínteste representante de todo o teu xénero, de todos os homes de todos os homes galegos, non, pois é que ás veces é inxusto e temos que quitarnos de enriba ese peso. Tamén gustaríame dicir, claro, eu eso, levo moitísimos anos traballando, fixen, non sei, deixei de contar na serie número 20, levo máis de 20 series, levo escritos moitísimos capítulos, pero nunca fun showrunner, nunca liderei o equipo dunha serie. Fun como moito coordinadora, editora, sí, pero sempre había un señor que era o que tomaba as decisións. Así que, sí, fracasos moitos, porque en televisión é o normal, nas series o normal é que esa serie non funcione, o raro é o éxito, e ademais é tan raro que moitas veces non sabes por que se dá, non sabes o motivo polo que unha cousa funciona e outra non. Pero por eso, que digo que eses fracasos, bueno, están diluídos en que, bueno, eu non tomaba as decisións finais e moitas veces dígome a mí mesma, ves, se fixeran o que eu dicía, pero é unha cousa para intentar seguir adiante, que igual facía, igual tomou as decisións e pegome unha hostia, como é normal, xa digo, no sector. Pero para min resultame curioso, porque pois xente coa mesma experiencia que a min, pero homes, desde logo xa lideraron moitas series e foron showrunners e de todo. E eu, ao principio, buscaba, poñeme a min mesma excusas, non? Porque dicía, eu durante moitos anos
que eso é outro tema, pero bueno, perdón por sacar outro tema, eu durante moitos anos estiven compatibilizando o meu traballo co cuidado aos meus pais, que eran maiores dependentes, e entón eu dicía, claro, dicíame a min mesma, claro, non me van dar unha serie porque non teño o tempo para dedicarme en exclusiva a isto, non? Pero pasado xa eso, vexo que tampouco chego a ter, sabes, que sempre Non dá chegado eso. o teu momento. Claro, non dá chegado o meu momento, xa son vella demais, xa é o momento de que cheguen as novas e eu aínda non cheguei, sabes? Ollo, que en xeral síntome valorada polos compañeiros guionistas, pero é certo que levo toda a vida aí e non e realmente nunca tiven esa oportunidade de contar as historias que eu quero contar. Non sei, seguro, igual falades con outras guionistas e si tiveron esa oportunidade, eu desde logo non. Eu penso que... Vou Sí, sí, intervir. por suposto. Sí, sí. Bueno, eu non teño moita experiencia en audiovisual, teño máis experiencia en escénicas, pero, bueno, como presidenta parte da Asociación de Actores e Actrices, bueno, con 20 anos de oficio tamén, pois, por suposto, sei das eivas ou das queixas ou da situación das mulleres no sector, non? Eu creo que igual o fío que do que dicía Lidia, igual ten que ver tamén iso, non? Dos postos de poder outra vez, non? Ou como despois se materializan, porque para min a veces... bueno, nós sí que temos datos, non? Os estudos da ISGE, o estudio sociolaboral que fixo o Consello da Cultura Galega hai 4 anos, de que as actrices, as intérpretes teñen menos traballo, cobran menos, teñen menos papeles protagonistas, e xa sin meternos na calidade ou de que falan eses roles protagonistas, ou non? Que sí que pensamos que houve un cambio de presenza, non? Hai máis presenza de mulleres nos papeles, no audiovisual, pero que tipo de roles teñen, non? Que representan, non? Porque moitas das veces o cambio é en que son homes, o sea, non deixan de ser, o sea, son protagonistas, pero co rol que tería un home, non? E quizáis, agora, escoitándote falar, Lidia, pensaba que quizáis todo iso ven de arriba para baixo, non? Do mesmo, de si os postos de dirección máis altos, non? De produción executiva, imagino, ou de quen arranca realmente un proxecto, non? De quen se acompaña, permitiría que ti foses a que liderases un equipo de guionistas e probablemente que liderases tamén o tono que historia se conta, non? Esa para min é a dificultade, non? O reto que queda por conseguir, non? Sí, eu vos, se me permitides un segundo, pues quería aportar un dato de mi outra vida, mi outra profesión. O sector legal está totalmente feminizado. De feito, a porcentaxe de incorporación feminina é do 54%. Sin embargo, en postos de responsabilidade o dato é que só o 31% están en postos de alta dirección. Entón, bueno, é por apuntalar o que di Arancha, o que dixo... Pero, Mar, isto pasa exactamente na interpretación. A maior parte das mulleres que salen da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza son mulleres, non? Hai non me acordo do porcentaxe, pero é máis elevado. O número de afiliadas que nos temos é maior de mulleres que de homes. Entón, e ao final non se está traducindo, no noso caso, nos postos, o sea, en maior traballo ou maior presenza, non. Sempre os homes, o sea, aí temos datos numéricos, non? De porcentaxes e de porcentaxes de diferenza no que cobramos, non? Nos salarios incluso, non? Sí, sí. E non sei se ten que ver, e ten que ver tamén moito coa confianza, eu creo tamén, tanto propia, que podemos falar, bueno, do síndrome da impostora, que podemos ter ou non, como a confianza que eu vexo que hai noutro tipo de
de postos. Sí que me alegra que pois, Alba, Silvia, estamos coñecendo por fin mulleres que se están desenvolvendo, traballando tamén na técnica, non? Noutro tipo de postos que antes eran, parece que exclusivamente masculinos, aínda que sigan sendo, non? Na gran maioría, pero bueno, creo que queda aí un cambio grande e estou de acordo con Sí, Silvia. bueno, o que se apuntaba por aí é que iso van a cambiar as políticas públicas. É dicir, Sí. eu non teño ningunha esperanza de que iso vaxe a ser un cambio voluntario dos homes. O sea, é que iso significa perder cotas de poder. É dicir, é que esta cuestión é tan fácil como que si eles están no máis do 50% dos postos non estamos nós. Entonces, claro, non interesa a igualdade porque realmente perder esa posición de poder. Non creo que eso vaya a suceder eso, espontáneamente. O sea, eso vai a ser pois, políticas que obriguen a ter representación en consellos de administración, en pois, determinada porcentaxe en persoal de alta dirección. Bueno, a mí me encanta esta figura de la directora adjunta, ¿no? Que viene siendo pois a que fai o curro. E despois o tío que está en primeira línea. Non si creo que nos retraemos un pouco de estar aí expostas. Bueno, a min polo menos me pasa, o sea, casi voluntariamente paso sempre a un segundo plano. É dicir, non creo que hai moita muller que non, bueno, pois non sei, prefire, é dicir, non sei exactamente por que razón, pero non dar a batalla, non? Aí outro día estaba vendo unha entrevista dunha científica que creo que é unha eminencia, non sei exactamente que área, que contaba o que lle costaba tratar cos medios de comunicación, explicar o que facía e tal, non? O sea, prefería desenrolar o seu traballo e non ter esa exposición pública ou, bueno, pois ser ese referente, o que decía antes Lidia, non? De, bueno, ya aparte de todo o que teño na miña vida, teño que ser el referente de las guionistas. Bueno. Recollendo o que dis, Mar, creo que é interesante pois eso, mencionar que ás veces gústanos ocupar o noso sitio, pero creo que tamén é por este doble rasero, non? Que falábamos antes pois, do liderazgo, que como se percibe o liderazgo dun home, como se percibe o liderazgo dunha muller. Exíxenos moita excelencia, pero ao mesmo tempo non fagas moito ruido, non alces demasiado a voz, non seas demasiado obstinado opinando. É difícil. Mencionaba tamén Arantxa do síndrome da impostora, non? Que estemos cuestionándonos sempre se merecemos estar onde estamos. E ao final hai algo que nos dificulta moito ocupar o noso lugar. Non sei que opinades vos disto. Sí, bueno, non sei, a ver, penso tamén que é por personalidade, pero sí que mayoritariamente eu vexo que as mulleres, eu falo en meu caso, a mí costame moitísimo tamén estar o público, o sea, falar en público, estar en público, comento moitas veces que esa parte que te tes que exixir, bueno, tamén tenemos que individualmente onde están as túas capacidades, porque, claro, a mí non me gusta conducir, pois non vou conducir un camión, por exemplo, non? Pois a mí, eso, enfrentarme, exponerme públicamente, para mí é complicado. O fago, pero para mí é moi complicado. Entón, penso que, claro, como son muller, teño que estar aí, pois depende, non? As veces, cando me apetece, pois que estou, pero non me vou a exixir de estar porque sí. Penso que cada unha o ten que valorar. E sei que cando temos aí mulleres moi arrechas, moi pa diante, parece que molesta, non? Parece que molesta moitísimo. É certo eso. E cando temos homes, ai, que gracioso, non? Bueno, falando así, non quero dar nomes, pero bueno, é moi claro ás veces, non? A mí, que graciosa. E cando hai unha muller, pois mira a que lista, eu que sei. Sí que hai moitísima pedagogía que facer aí. Sí. Creo que ías dicir algo, Alba, pode ser ou... Bueno, eu iba a comentar sobre o síndrome da impostora que acabas de comentar ti,
e que ten que ver un pouco tamén con todo isto. Bueno, a min, pois como as que estades comentando tamén, a parte esta de exposición, de falar, todo isto eu levo fatal. Sempre o acarreía que é algo da miña personalidade, que seguro que ten moitísimo que ver. Pero bueno, igual tamén hai algo que é transversal a todo o que estamos falando, non? E a como estamos configuradas. Pero bueno, sobre o síndrome da impostora, en concreto, pois de todo o que estamos falando, eu creo, non sei, eu non podo falar por todas as mulleres, igual que Lidia non pode falar por todas as mulleres guionistas, nin ninguén, nin nada así. Pero eu no meu caso sí que o vexo claramente, teño ese síndrome completamente desenvolvido e pasan os anos e a situación non mellora, quero decir, gañas experiencia, sigues traballando, ves que as cousas as fixeches ben, ás veces obviamente te equivocas 1000 veces, pero sigues tendo esa sensación de que estás enganando a alguén, que te están dando os cartos para facer isto e que a vas liar. Quero decir, eu non sei se a vos os sigue pasando despois de moitos anos, eu non teño 20 anos de experiencia, teño 13, pero isto é un tema que para min é clave. E eu creo que os homes en xeral, haberá casos que sí, pero hai outros que tiran moitísimo máis para adiante. Con moitísimas menos, ou mellor, con menos horas de traballo en riba dese proxecto, en fin, sin ter todo moitísimo tan calculado, medido e demais, eu creo que en xeral tira moitísimo máis para adiante, cousa que envexo moitísimo, a verdad, porque é duro tamén estar sempre nesa especie de turbulencia mental. Totalmente. Eu creo que a nos sobra síndrome da impostora e a eles lle falta pudor, en general. Houve unha enquisa hai pouco, bueno, foi nos Estados Unidos, pero preguntaron aos homes se pensaban que serían capaces de, sen ningún tipo de coñecemento, facer aterrar un avión. E a maioría, unha maioría moi grande, dixo que sí. Entón eu pensaba, joder, se esta peña pensa que poden aterrar un avión sen saber nada de aeronáutica, como non van pensar que saben de guión? Como non van pensar? Claro, e eu, o síndrome da impostora está, vamos, multiplicado por cada un dos días que levo traballando nesto. E eu ao principio dicía, é porque aínda me falta moito que aprender. E entón metínme en todos os cursos, todos os seminarios, traballei, investiguei, formeime ata o final, super aí a tope. E agora decátome de que non, de que aínda que sei moito, segue todavía o síndrome da impostora e segue o que me parece máis preocupante, aínda sigo tendo aínda a miña voz non é tida en conta, sabes? Pero sobre todo por xente que non ten coñecemento, xa digo eu, entre os que son iguais a min, entre guionistas que son compañeiros, a meirande parte do tempo síntome valorada. Pero sempre hai un señor que non é guionista que considera que sabe máis que a min e por qué? Por ciencia infusa, o sea, de verdade. E é unha cousa que digo, ostras, ojalá eu tivese o 10% da confianza que ten este tío que non sabe do que está falando e que me está replicando sobre algo no que eu estiven pensando moito tempo e formándome moito tempo. Así que sí, eu creo que as mulleres temos o síndrome de impostora, os homes tamén, tamén homes que teñen síndrome de impostor, por suposto, pero creo que no noso caso está máis acuciado, e no caso dos guionistas, igual creo que no caso dos guionistas é maior porque o noso traballo pasa polas mans de todo o mundo opina, todo o mundo, e moitas veces cando claro, é un proceso, eu ao mellor unha serie empezo a traballar 2 anos antes de que chegue o resto do equipo. Igual eu estou 2 anos dando voltas cunha historia e chegando a acordos, pegándome con señores, chegando a acordos, e ao final o guión resultante a min nin sequera me gusta. Entón, sabes, porque ao final pois vas facendo a primeira versión que mandas é a versión que che gusta e despois a partir de aí vas renunciando a cousas. E todo Dios opina,
todo o mundo opina, e cando lles chega, que lles chega como un acordo de mínimos, cando chega o resto do equipo ese acordo de mínimos, todo o mundo di, pois vai a merda, e o guionista tamén di, pois vai a merda, moitas veces, porque estou de acordo, non? Pero, de verdade, eu teño, a min, teñenme mandado cambiar guións, porque, pues el otro día me encontré con fulanito por la calle y le pregunté qué pensaba, fulanito, persona random, que non é do audiovisual, e le pregunté, o mi cuñado dice que nada, e digo, joder, pues moi ben, estupendo, de verdade. Entón, no caso dos guionistas, que constantemente levamos hostias todos os días, pero hostias moi grandes, de verdade, eu estou acostumada a que me insulten directamente. Quero dicir, faltas de respeto constantes e insultos, de verdade, de xente que non ten formación para falar. Pode ter sensibilidade, eu non digo que non, todo o mundo pode opinar, evidentemente, todo o mundo pode opinar desde eu creo, desde o respeto, pero no caso dos proxectos no que eu estiven, houbo, por suposto, compañeiros que me respectaron e compañeiros que non respectan e que directamente van a degollo. Ás veces, eu creo que o sector no que eu traballo, ás veces é un pouco caníbal. E coas mulleres máis, precisamente porque somos menos e non temos redes de apoio entre nós. Isto da idade que, perdón, Digo, sí, que fala, unido a Arantxa. iso, falando de, o sea, quero dicir, xa non só como, bueno, ti como guionista ou como actriz, eu ostentando un posto de representación, sinto que ás veces se nos presupón que tes que ter un tipo de actitude moi masculina. Tes que ser, o sea, eu sou presidenta da Asociación de Actores, que é un sindicato, pois teño que ser radical, teño que ser belixerante, se non o son, es que vamos perder dereitos, imagínate, non é por ninguén que mo dixera directamente, non? Pero sí que, de repente, ostentar un posto de representación parece que tes que ser, tes que ter unha actitude, unha enerxía Agresividade. agresiva, masculina, non sei como dicilo. E iso eu creo que o que fai que deixemos eses postos, non? Que digas, que cansino, non... E viña tamén o que dicía antes Ana, non? A min, eu non teño problema en falar en público, eu non teño problema ir a ter unha reunión con alguén para conseguir pois unha mesa paritaria ou demais, pero sí que vexo que o ambiente nese tipo de encontros se presupón que ti tes que ser tamén así, como unha depredadora, non? E algo que a min é o que me bota para atrás de realmente de decir, bueno, pois que veña outro e que colla o posto, non? Por poñer un exemplo. Claro, pero ás veces isto que comentas, non, de Lidia, de que es que a ver se me sei explicar. A ver, dentro do audiovisual que non hai risco, que comentabas antes, como que a xente non, os produtores non queren arriscar, sempre se está a facer copiar modelos que triunfan. Entón, dentro da creatividade, cando estás nun grupo creativo, que é o teu caso, eu penso que temos que exixir, bueno, de feito, eu saín dai porque primaba sempre máis, nos proxectos que eu estive, primaba sempre máis a eso, facer as cosas rápidas. Non, estas son ideas, non, venga, hai que ir para adiante, isto hai que sacalo en 2 meses, unha serie, 2 meses, con 7 guións abertos, o sea, locuras, que ao final o resultado, cando a mí pasoume, cando empezoume a darme vergoña que o meu nome estivera nos títulos de crédito, dixen, non, porque se non se mima a creatividade, porque estamos facendo arte, estamos facendo un produto, se estamos facendo ocio, vale, pero eu estou aquí para facer arte, para crear. Entón, creo que se non impoñemos eso, Lidia, dame moita lástima que isto que estás a contar, que hasta agora non has teñido, o sea, non tiveches a oportunidade de facer o guión que ti queres, eso... Non sei, o mellor é que lanzar e buscar outros proxectos, non sei. Sí, eu xa digo, por buscar proxectos que non sexa, porque estou sempre dun lado para outro, pero xa digo, en algúns proxectos sí que pude facer un pouquiño máis do que quería ou dentro das
das posibilidades da produción, sí que e nalgúns sitios, e eu considero, sobre todo en Galicia, que se me considera ben e os compañeiros respectanme e eu a eles. Sí que me pasou sobre todo cando marchei máis aló do Padornelo, como diría un compañeiro guionista meu, cando marchei fora, porque o feito de ser muller, sumábase o feito de non estar na pomada de Madrid, non? De repente, porque eu vivo en Oleiros, que para min é o máis cercano ao paraíso, e non quero renunciar a vivir en Oleiros e prefiro escribir desde aquí. E o sesgo machista tamén se une ás veces, o sesgo casi racista, non? De dicir guionista de autonómicas, algo aprendería nos 400, nas máis de 400 episodios que levo escritos en autonómicas, aínda que fora de casualidade, algo aprendín, non? Entón sí que hai un pouco digo, racismo de mirarte por enriba do ombreiro cando ves de fora de Madrid, do centro, non? E eu creo que eso que dicía Ana, eso de valorar a creatividade, ten que ser na arte, por suposto, pero tamén no entretemento, porque ao final o entretemento de masas é tamén educativo, serve tamén para transmitir mensaxes e valores e moitas veces eso cuídase pouco, porque de verdade que non hai que desestimar a importancia que teñen, pois eso, o entretemento e o ocio para transmitir mensaxes tanto positivos como negativos, non? Entón eu creo que, e a min eu nunca entenderei que alguén nun entorno creativo como é unha sala de guión na que sempre digo que é o máis parecido a un confesionario, porque sempre acabas escribindo historias sobre ti. Pois a unha amiga mía le pasou, vale, no, la amiga soy yo. Isto, claro, pareceme incrible que nun entorno creativo se estableza un réxime dictatorial. Pero pasa moito. Non sei por qué. Eu non teño a resposta, pero si é verdade que pasa moito. Eu creo Por medo. que... Eu penso que por medo, por non arriscar. Sí, eso desde logo. Xa digo, tamén porque detrás, máis alá das produtoras, hai grupos de inversión moi potentes os que lle interesa e que invirten en audiovisual como poderían invertir en facer tornillos, non? Mentres lles dé os resultados económicos que eles queren, non? Eu creo que é unha dinámica que pouco a pouco ten que cambiar e eu confío en que cambie. Eu non sei si o verei, eu xa non sei se o verei. Bueno, tampouco son tan Que maior, muller. non? Pero vai O verás. vai moi lento, pero sí que é Bueno, pero verdade que sucede. eu teño a impresión de que ás veces e o mellor é pola miña personalidade e non por ser muller, pero ás veces tiven que facer como o doble ou falar o doble de alto para ser escoitada. Dicíalle aos meus colegas moitas veces, eu creo que falo nunha frecuencia de sonido que non é audible para o oído masculino, porque ás veces digo cousas, non hai reacción e 10 minutos despois ocórreselle a outra, di o mesmo que acabo de dicir eu hai 10 minutos, que buena idea, e diste, pero vamos a ver. Iso creo que nos pasou a todas nalgún momento, Lidia. Claro, que está pasando? Eu confío de verdade, insisto, tamén fun moi afortunada, aínda que atopei a moitos xefes narcisistas, tamén atopei a moitos compañeiros moi xenerosos, vale? O que sí que me gustaría ter escrito, espero que no futuro eso cambie, con máis mulleres. Porque a verdade é que as veces que escribín con mulleres foi unha experiencia totalmente diferente. Claro. Estamos rematando xa, pero gustaríame tratar este tema. Antes falabades de experiencia, non? Do tema da idade, cando estamos empezando. E aí tamén existe tamén un doble rasero tocante a isto, porque cando empezamos, pois cuestionas a nosa capacidade, temos que lidiar con seguramente actitudes paternalistas, pero cando acumulamos idade,
certos sectores, como por exemplo da interpretación, comeza a invisibilizarse, ¿no? As mulleres. É curioso, é dicir, cando somos moi novas, mal, cando somos moi maiores, mal tamén, non? Non sei como vedes vos. Bueno, iso por parte da interpretación está clarísimo, non? Isto casi nin vos lo teño que contar porque xa o sabedes, non? Desde logo desaparecen o traballo das mulleres a partir dos 40-45 é menor, eso tamén temos datos, as mulleres, as actrices de máis de 45 anos traballan menos, case sempre desenvolvendo os mesmos roles, nai, filla, señora da casa, e ainda por riba hai xa sabemos todos, mentres os compañeiros homes fan determinados papeles con 58, con 60, con 62, as mulleres que lles poñen de parella, que lles poñen de partener sempre ten a maior parte 20 anos menos, por non dicir máis, non? De feito, temos tido casos aquí en series galegas no que dous actores, un actor e unha actriz que se levaban 2 ou 3 anos, unha era nai do outro, non? Nunha serie moi coñecida, non? Pero incluso en todo, incluso no cinema independente que se fai en Galicia tamén está pasando, non? E, pois, non sei, ese sí que é unha lacra moi grande, porque, bueno, eu entendo que o cinema non todo é ficción, pero, bueno, que non ten por que tratar concretamente da realidade, pero realmente estamos, creo que sí que debería ser parte tamén do traballo que faga o cinema, e logo tamén preguntarnos se estamos reflectindo a sociedade como é. E penso que moitas das veces non se fai. Bueno, eso difunde modelos que se perpetúan, é dicir, Claro, esa xeración, non? Os nosos fillos. Claro, e é causa efecto. O feito de que cantas máis mulleres haxa neses postos de poder que deciden que historias se contan ou que contan esas historias, máis mulleres, máis personaxes femininos diversos haberá. Eu non vos podo contar a cantidade de veces que porque eu, aínda que non fun showrunner, si creei moitas series. No proceso de creación si estou, desde o minuto showrunner en la sombra. Claro, o sea, na creación si estou. E non vos podo dicir a cantidade de veces que creo un personaxe que é Marisa, 55 anos, e a actriz que collen ten 30. E a historia foi pensada para unha actriz, para un personaxe que tiña 55, pero moitas veces a máis heavy recentemente era un personaxe que era o personaxe tiña 70 anos, acompañara a outro personaxe home de 70 anos e colleron unha actriz que non creo que nin que teña os 30. E eu dicía, é que é absolutamente ridícula, a súa trama non ten sentido, bueno, toda a súa viaxe dentro da historia non ten sentido porque, primeiro, esta muller fixo un pacto co demo ou algo para estar igual que 40 anos. Entón, chégase a ese extremo e despois, desde logo, eu confirmo en que o audiovisual non é tan diverso como a sociedade e o mundo no que vivimos. Sempre digo, tamén escribo personaxes que o mellor non son pois estéticamente normativos e eso sempre se obvia, que me dicían, no, é que non hai actrices gordas, e eu dicía, joder, non hai actrices gordas porque ninguén escribe para personaxes gordos, sabes? E cando se escribe algo é como que esa é a serie da actriz gorda. Claro, efectivamente. É como, por favor, ou do actor gordo, porque aí na diversidade non afecta só as mulleres. E unha vez máis, son prexuizos que despois a realidade contradí eses prexuizos, porque ¿quién quiere ver unha serie de unha señora de 50 años? Pois aí está Celeste, ou aí está Querer, por exemplo, por que non? E son series que teño, ou Hierro, bueno, Hierro, Candelá era máis nova, pero quero dicir,
non sei por qué, hai como unhas ideas fixas aí de a quen lle vai a interesar. E non sei se o falastes, pero moitas veces, porque me quedei sin internet un momento, pero moitas veces isto de, bueno, isto es historias para mujeres, non? Ou, A literatura para mujeres. claro, e dis ti, pero que pasa, non? As mulleres son seres humanos e como historias de seres humanos, digo eu que lle interesarán a todo o mundo, non solamente as mulleres, pero aínda que no caso de que só lle interesasen as mulleres somos o público maioritario Sí, de eu cine estaba e pensando de isto. televisión, claro, aínda que As só grandes sexa para nós. consumidoras. Claro, vale, ti pensas que é unha historia de mulleres, vale, ti tes en conta a importancia, se o que te importa son os cartos, a importancia económica que ten facer cousas para mulleres, entre comillas, e que de verdade, fagas o que fagas, levas paus por todos lados. Eu creo que a situación está cambiando, pero a un ritmo moi lento. E ademais eu teño a impresión de que tanto o audiovisual como a sociedade de repente hubo un parón. Eu tamén Non teño sei, esa impresión. claro, de repente houve Parou por saturación. claro, ¿no? A xente xa tivestes bastantes avances, non? De repente hai como estáse revertindo, está indo para atrás. Bueno, é que creo que hai unha enquisa por aí, non recordo o dato, pero unha porcentaxe moi alta de xente que pensa que xa, o sea, a frase era algo así como o feminismo excedeu xa os límites que tiña, xa han pasado. Claro. Entón, eso sí que me preocupa, non? Pero porque quero que pois, as xeracións que veñen detrás de min pois, teñan a oportunidade de contar as historias que queren e os espectadores e as espectadoras que veñen detrás de min pois vexan historias diversas e tamén escritas por mulleres, claro. E sendo tan importante ter referentes, cales son os vosos referentes, as vosas referentes dentro do audiovisual? Eu sempre digo que mulleres guionistas había moi poucas cando eu empecé, se xa sai agora, imaginade. Entón, teño referentes de fora e sempre digo señoras que ninguén coñece, porque tampouco os guionistas tampouco somos xa de por sí moi coñecidos, e digo nomes moi extraños de señoras de hai moito tempo. Pero decidín, cando vin a pregunta sobre os referentes, eu creo que agora estou no punto no que os meus referentes son as novas xeracións. A xente que ven por detrás e que me mola moito que as cousas que fan e a valentía coas que fan e a falta de prexuizos e co seu coño ben posto contando historias. Así que vou dicir que xente como Ángela Andrada, Irene Pin, Eire Cid, Clara Coira, Belén Puime, Sara Varela, toda esa xente que me quedan moitas por dicir, que están contando historias agora enfrentándose á situación que hai, pois para min son referentes. Pois eu vou concordar un pouco con Lidia e non só pensando nos referentes de audiovisual en Galiza, non? Pensaba sobre todo pois, en todas as mulleres que están exercendo ese tipo de traballos, esa, unha Silvia Fuentes, unha Beli, Nati Juncal, Alba, Lucía Cepán, Lucía Estévez, Jaione Camborda, Noemi Chantada, que me gusta moito que fai, a sensibilidade que ten, non sei, penso máis, un pouco máis anónimas, non para nós, pero que están aí facendo un traballo que me parece importantísimo e que son as referentes hoxe en día. Sí, bueno, dentro da mesma liña, bueno, os nomes se repiten, pero bueno, penso que, por exemplo, Jaione apostou por facer o cine que quere facer, é produtora, directora, nai de 2 fillos, o sea, está aí o cañón. Ela forma a súa produtora para poder o cine que quere, o sea, poder facer ese cine. Pareceme que ese risco é importante, que teñamos esa capacidade de englobalo todo. O sea, se queremos facer algo e queremos que ter voz, pois arrisquemos e fagámoslo, non? O caso de Beli Martínez tamén, o sea, produtora justamente dese cine máis pequeno, dese cine que ten cousas que contar, pois, chapó. Que máis, bueno, Margarita Ledo, que sempre, digamos que un referente aí para todas. Logo así, bueno,
Rocío Mesa, tamén unha produtora, directora andaluza, que tamén forma a súa produtora para poder acoller eses traballos máis pequenos de ese cine, mimar o cine máis independente. E logo despois un referente como creadora, directora, unha muller de 97 anos que morreu ano pasado, argentina, Narcisa Hirsch, que con 90 e moitos anos seguía facendo cine. Un cine con toda a liberdade, o sea, fixo o que lle deu a gana. Un cine pequeno, pero contaba a vida. Eu penso que tener ese campo de arriscar e facer o que levas dentro, se he dicho da creación, penso que temos que seguir aí. Eu aposto por eso. A miña vida sempre ha sido arriscar e estar facendo o que realmente creo que é importante e sentirme cómoda co que fago. Penso que as mulleres estamos aí, temos máis voluntad para facer esas cousas. Nos equivoquemos tamén, pero tenemos que facelo. Traballar ca xente nova, dar espazo a xente nova, pareceme o mellor, porque darlle voz a esta xente que está contando esta forma de ver a vida, que nos xa estamos de outro lado, digamos, vemos como máis calma, pero esta xente que ven facendo as cousas con moitísimo ímpetu, e a mí gustanos moito traballar ca xente nova, estar aí. Cosa que non nos pasou a nosa generación, porque isto é un tema que quedou aí, que non nos deu tempo, pero quería comentar. Toda a xeneración miña, que aí nos 80 que éramos rapaces, rapaciñas moi novas, que estamos aí entrando nos 20 anos, a xeración que tiña entonces casi 30 anos é a que equiparou todo o momento. O sea, fixose un muro para que a xente xoven que éramos naquele entonces non pudemos participar. Eu empecé a participar da categoría con 40 anos. Aos 20 foi imposible. Aquí fixose un muro total, e de aí esos lodos desos señoros que están arriba, que aí continúan. Por qué? Porque fixeron un tapón para a toda a xente nova que estamos aí pusando. Por eso, eu quero dar moito pé a xente nova a facer cousas. Bueno, claro, xa. Eu máis que referentes que todos os que decides, a verdad, que están nas mentes de todas, a min o que eu que apuntara para dicir neste momento de referentes é que eu, bueno, pasaríavos a maioría, eu non tiña referentes femininos, quero decir, que nin sabía cando eu era pequena ou cando tal, bueno, sabía de Isabel Coixet, sí que tiña un par de referentes así, pero pouco máis porque non, eso, nin sabía. Entón, creo que é importante que nós sexamos referentes de outras xeracións. E isto pasa por moitísimas pequenas accións, como ir dar charlas a institutos, da igual que sexamos anónimas, porque, primeiro, esas persoas que están aí véndote, non distinguen, home, si tes unha peli de Hollywood que chegara a todas as pantallas, sí, pero se non para eles, eres unha persoa que lles pode ensinar algo, que lles poda amosar un camiño que queiran tomar. E non só eso, non só na educación e demais, sino, pois eso, persoas novas que van chegando, igual que a mí me axudaron persoas cando eu empecé, ser referentes para esas persoas, creo que é responsabilidade. Eu tomo como unha responsabilidade total. Mar, Silvia, queredes compartir? Sí, bueno, é un pouco na liña de Alba. Realmente é que creo que na miña xeración poucos referentes, o sea, decir, non o sei, sí, tamén teño posta esperanza na, bueno, todas estas directoras novas que, bueno, me dá a impresión que non piden permiso, non? Todas estas, o sea, que sí, a miña xeración acusa bastante, non? De, bueno, síndrome da impostora, o sea, de ter que levar sempre os asuntos minuciosamente estudiados, non vai a ser que digas algo un pouco que non sexa 100% así, mentras, bueno, outra xente fala de oídas. Sí que percibo que a xente nova, digamos, que creo que trata de ocupar o seu sitio por dereito, non? Entón, realmente é que non tive moitos referentes, non? Si, bueno,
me gustaría citar o mellor como productora, non sei que vos parecerá a vos, pero eu teño máis relación con productoras que quizás cas actrices e con guionistas. A Teresa Fernández Valdés, bueno, cadrei con ela, bueno, ao inicio cando tiñamos 20 anos, e, bueno, sí me pareceu que tiña unha maneira de liderar equipos, quizás, digamos, non sei se é correcto decir feminina, pero, en todo caso, non masculina. Entonces, bueno, sí, pois unha persoa da miña xeración que sí creo que, de alguma maneira, foi punta de lanza de outras que viran detrás. Ou eu, desculpada, que estaba silenciada porque teño fora na rúa, empezou el Festival de la Obra e entón non quería estar atormentando Noraboa. a vos e ao público co martillo picón este. Entón, bueno, para min o punto, igual pensaba que non me tiña tanto sentido traer como referentes concretas, senón, para min, un espazo xerador de referentes que é hoxe en día o Premio Mulleres no Foco, que organiza dende a Deputación de Pontevedra e ICIMA, e leva, eu creo que sobre 4 ou 5 anos, aí ya me perdonarán as compañeras, que non me acordo os anos concretos, pero e dos últimos 2 anos son xurado dese premio. E é que é un momento, é que me emociono pensando no tema, ese momento no que poñemos, ademais destes, bueno, non vou contar como interioridades desas deliberacións, pero quero dicir que son momentos que non é unha deliberación, digamos, ao uso, senón que nos dedicamos un tempo a repasar cada un de nós as propostas que levamos, non por sempre como representantes das nosas das asociacións das que formamos parte, non? E facemos repaso dos perfiles e poñemos en común os perfiles de cada compañeira que levamos encima da mesa. E ese espazo que se xera aí, que despois tamén se leva á gala, non? Pero nese momento me parece moi bonito porque lle dedicamos tempo a falar desas compañeiras. E igual hai compañeiras nas que nunca pensara, ou que de repente digo, ostra, claro, pois esta persona leva facendo videoxogos, ou leva na industria de videoxogo 35 años, ou non sei quen, e me parece un espazo do que eu estou moi agradecida de participar nesa parte de xurado, pero tamén despois no momento da gala, onde se fai foco nas premiadas, pero tamén nas finalistas. E me parece un xerador de referentes anual, o sea, como sin parar, que é o que necesitamos, que cada vez máis que se poña o foco nas persoas que, como Margarita Ledo, que leva picando pedra 450 anos, pero tamén eso, en Lucía Estévez, que está dirixindo con 30 anos series. Entón, eu creo que eses espazos son os espazos que nos poden garantir digamos que nos poden dar esperanza de futuro, máis ben, esperanza de futuro verdadeiro. Entón, bueno, pues para min é ese o referente, o xerador de referentes. Que bonito, Silvia. Eu que este ano levei o premio, un dos premios, agradezo moito. É certo, parabéns. Sí, eu quería contar xa como anécdota final. Comentaba con algúns compañeiros, non, que me dicían, claro, porque pos en redes que levaches este premio. Algún compañeiro me dicía, pero que es eso? Que premio es eso? E eu, pois é un premio que organiza CIMA, que un premio de mujeres. Sabes, como é de mujeres, un premio como menor, non? E de repente eu por rematar o chiste, dicía, bueno, a verdade é que é un premio moi bonito, que dan as compañeiras, tal, e ademais está galardado con 5.000 euros. Como? De repente xa interesaba, non? Tal cual, estaba pensando, de mulleres sí, pero os billetes que? Aí está, claro, e dicía, carai, de sí. repente xa é interesante. Eu creo que resume todo isto, non? As mulleres de repente, cando hai cartos de por medio, xa lles interesa meter o fuciño, sabes? É unha cousa, un pouco o resume de toda a charla. Pois compañeiras, foi un placer enorme falar con vos, escoitarvos, aprendí moitísimo. Espero que esta charla poida inspirar a outras compañeiras, a outros compañeiros de audiovisual. Dende logo, creo que agora mesmo estou rodeada duns referentes maravillosos
E nada, pues, espero que podamos vernos máis, que nos gustaría Sí. facer máis este tipo de cousas. Moitas grazas a Faga tamén por apoiar e colaborar con esta charla, grazas ás compañeiras tamén de Agá. Vémonos moi pronto. Moitísimas grazas. Gracias a todas. Gracias a vos. Gracias. Chao, compañeras. Hasta logo. Chao. Chao. Chao.